chamábanse Luisa e Lara, e, bueno, se presentan elas, se tocan aí un día, vamos a olvidar, darles as gracias, vale? E logo preguntar lo que queiradas, vale? Bueno, mirade, gracias, Raquel. Eu son Luisa Martínez, traballo na Unidade de Cultura Científica do CSIC en Galicia. Vos sabedes que o CSIC? O CSIC é o Consello Superior de Investigacións Científicas. É un organismo público de investigación, vale? Nos abarcamos todos os campos da ciencia, o sea, no CSIC hai centros que traballan en ciencias experimentais, pero tamén temos ciencias en humanidades, por exemplo, historia, patrimonio. Aquí en Galicia temos 5 centros no CSIC. Un deles, o máis grande de todos, é o Instituto de Investigacións Marinas, que é onde traballa Lara, vale? Lara, e tamén eu, as dúas estudiamos ciencias do mar, vale? Bueno, estamos hoxe aquí con motivo do Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia. Por que pensades que en esta celebración se di a muller e a nena e non se di solo Día Internacional? Sabedes por qué? Porque resulta que cando as razas son novas, vale, está demostrado que de repente hai unha percepción propia das nenas de que ellas son, digamos, menos aptas para as carreiras de ciencias que os rapaces. Por eso se chama a atención sobre as nenas, vale? Hai como un prejuicio que se cree que as nenas son menos capaces para as carreiras de ciencias e que ademais moitas veces nós, as mulleres, tamén, digamos que temos esa percepción, vale? Cando non é real. Entón, vimos hoxe aquí Lara e eu para envexades que as mulleres científicas existen e Lara vai falarnos, como sabemos que estades como co proxecto deste ano de Ciencia e Cine, vai darnos unha charla moi interesante titulada Criaturas mariñas do Océano Ficción. Damos un aplauso. ¿Qué ocurre? ¡Agarraos! Solo es una ballena. Tiña os 8 brazos, pero carecía dos 2 tentáculos. Pode ser as loitas que teñen cos cachalotes, por a competencia que hai entre eles. Vale? Esta é